Derbi comarcal na Terceira Federación. Boiro e Noia veránse as caras en Barraña, equipos que afrontan este importante duelo con dinámicas opostas na Liga. Tras unha fin de semana sen Terceira Federación, a competición regresa con forza, xa que nesta 13ª xornada vivirase o primeiro derbi entre o Boiro e o Noia. Trátase dun dos encontros máis agardados polas afeccións, xa que se verán sobre o verde, neste caso o de Barraña, dous equipos que se coñecen dende hai moito tempo e os que os une a proximidade e o bo trato. Mañá sobre o céspede serán rivais e cada un buscará o seu obxectivo, rematar a fin de semana cun +3 no seu casilleiro. Ademais, os dous equipos chegan a este derbi con dinámicas opostas. O Boiro afronta este reto dende o noveno lugar ao sumar 16 puntos logo de facerse con 4 triunfos, 4 empates e 4 derrotas. Nas últimas cinco xornadas encadea dúas derrotas, un triunfo e dous empates. O último a igualada sen goles na súa visita ao Racing Club Vilalbés. Os boirenses contan tamén cunha nova incorporación, xa que o dianteiro Adri Castro forma parte da súa disciplina e estrearase esta fin de semana coa camiseta branca. Non será a única novidade, xa que o Boiro tamén celebra mañá o Día do Club. Os socios poderán mercar a súa entrada por 10 euros, mentres que a xeral será de 12. Para as persoas de entre 19 e 23 anos terá un custe de 5 euros. A venta anticipada xa se está a realizar nas oficinas do club. E o Noia chega a este encontro ocupando postos de descenso e coa urxencia de sumar para non descolgarse da loita pola permanencia. O conxunto dirixido por Alberto Mariano é 16º, ten 9 puntos despois de gañar dous encontros, empatar tres e perder sete. Precisa gañar para sair dos postos de perigo, xa que a permanencia está agora a 4 puntos. Os noieses non dan coa tecla e nas últimas cinco xornadas perderon tres choques e igualaron forzas en dous. O último, un empate a uns que sumaron na casa ante o Barco. Mañá sábado, Boiro e Noia veránse as caras no campo de fútbol de Barraña. O derbi comezará ás 4:45 da tarde e agárdase un cheo absoluto.